collendo de novo testigo a Sara Garea nesta mañá de Venres. Xa estamos a Venres, xa se nota. Hoxe toca, por certo, presentación do Monbús Obradoiro. A partir das 7:30, ali estaremos, na Caldeira. É unha fin de semana onde vamos a estar en diferentes asuntos tamén, pero antes... temos máis convidados. Falaremos de viaxes con Infinita Viajes, con Roberto Horta. Será Sara Garea a encargada de conversar con él. E eu son o encargado de conversar con de novo, aínda que por primeira vez nesta volta ao cole, nesta volta de novo a coller o pulso a esta etapa que temos por diante, para pechar o ano, co alcalde de Ames, Blas García. Moi bons días, benvido. Hola, bons días. Como foi o verán? Como colleu folgos, enerxía? Moita festa, moito sol, moita calor, e si tuven aí 10 días de descanso, de marchar coa familia e aproveitar para coller algo de color, non moito, e para ler, sobre todo para ler. Un libro moi interesante que ademais... Pode recomendalo, Podo recomendalo. Ademais, hai unha anécdota sobre o seu autor, que ademais está moi de moda, que é David Uclés, e é a península das casas vacías, a península das casas vacías, que me regalaron e levei de vacacións, e cando ia a salir colguei unha history sobre o libro que iba a lelo este verán, e contestoume David Uclés que el ten pasado vir nos veráns a Ames, co cal me sorprendeu. Quedei tan impactado que no momento non lle contestei, e despois lle preguntei cal era a razón, e me contaba que ven moito a Santiago, e unha das súas mellores amigas vive nunha aldea dali de Ames, e ven moito nos veráns a Ames, viña nos veráns a Ames, que, por certo, quedamos xa de convidalo cando veña, de que avise e facer algo con el no Concello. Casualidades, sí. A ver se me gusta. Bueno, pois tempo para desconectar, aínda que sexa un pouco, aínda que a actividade que nos vai chegando, da que vamos coñecendo, a verdade é que non dá impresión de desconectar, porque son un montón de temas. Antes de nada, hoxe é o día do deporte. Hoxe é un día moi cargado de actividades no noso Concello. A verdade é que viñamos facendo un repaso para aquí, e temos desde teatro para nenos e nenas. Empezamos ademais con este trimestre que llevamos a dedicar a Castelao. Empezamos hoxe con a obra de teatro, que forma parte ademais do programa de apego. Temos o día do deporte, temos a Semana da Mobilidade, e facemos ás 10 da noite a marcha nocturna. Hoxe tamén. E temos a Orquesta Olympus, ademais, que ven desde que se cancelara nas festas de verán, non puderan montar por temas de evento, e hoxe é Olympus. Atención, hoxe troula. Vai quedar boa noite, polo tanto, nin vento, nin nada, que hoxe sí que disfrutamos da Olympus. Xa que comezamos por aquí, tamén se vai estrear unha novidade que é o mercado dedicado á horta, ao produto da horta, e tamén á artesanía. Estrease mañá. Mañá sábado, ás 12 da mañá, facemos a inauguración oficial, aínda que xa van a estar traballando desde as 10 da mañán, ofertando os seus produtos. Isto é algo, ademais, que levamos traballando moito tempo, tamén que ven grazas a unha axuda do GDR de Terras de Compostela, dunha axuda para a promoción de turismo e de actividades, e vai vinculado a algo que traballamos fai moito, como dicía, que é ter un mercado onde podamos poñer a disposición dos veciños e das veciñas de Ames e da contorna tamén produtos artesáns e produtos da horta, produtos de proximidade, que ademais hoxe en día están tan valorados. Forma parte ademais da estrategia da Axenda Urbana que deseñamos xa fai un par de anos, e darlle eso, empezar a traballar tamén de cara agora no presente, pero de cara ao futuro, sobre todo estes produtos de proximidade. Que periodicidade vai ter? Vai ser ao aire libre? Chega o inverno? Vai ser todos os sábados na Praza da Maía, que ademais é a praza céntrica de Bertamiráns. Pola tarde hai o mercadillo tradicional que viñamos facendo, pero non compite un co outro. E iso todos os sábados con as carpas, ademais todas iguais, que lle suministramos e que monta o propio Concello, e hai 11 artesáns e produtores que son os que solicitaron a súa presencia ali, e van a estar todos os sábados, como decíamos. Porque mercado non hai como tal no Concello de Ames. Mercado é algo do que temos de cara ao futuro, que presentamos ao proxecto europeo dos fondos SEDIL,
Temos unha proposta e un proxecto xa de fai un tempo dun mercado municipal ubicado tamén en Bertamiráns, donde serían, bueno, tres estructuras, por decirlo de alguna maneira. Sería o que é o propio mercado, donde irían 12 postos, los de carne, los de peixe, e despois variados. A estructura central que se fai no edificio, na casa que hai xa ali no centro de Bertamiráns, ao lado do aparcamento da Avenida da Peregrina. Esa casa se conservaría, o que faríamos sería tirala por dentro e adaptala por dentro para facer un espazo destinado a hostelería, a restauración, donde se podan degustar os propios produtos da Praza de Abastos, e despois leva unha zona cuberta, todo cuberto cunha mesma marquesina, e na parte superior aí tamén iría o mercado tradicional, o mercado de proximidade e de kilómetro cero, un edificio ademais ten boa pinta, non, este proxecto, un edificio sostible, donde, por exemplo, ten a novidade de que recolla a auga da choiva, e esa auga da choiva pois se vai a poder usar para facer a propia limpeza do mercado municipal. O sea que está botado a andar este proxecto. Sí, este proxecto ten un custo de 3 millóns de euros. É un proxecto que, ademais, hai un compromiso xa por parte da Diputación da Coruña e da Xunta de Galicia, do propio presidente da Xunta, de que sería un proxecto que iría a 3 partes, donde cada un poñería unha parte, poñeríamos 1 millón de euros cada un, e está incluído dentro, como decía, dentro dos fondos europeos. Deputación, Xunta e Concello. E Europa neste caso, que claro, si entra, pois sería Europa. Bueno, pois ten moi boa pinta este proxecto. Milladoiro, Ames, puntos do rural, tamén coñecíamos nestes últimos días un problema como é a vivenda, un problema o que se lle quere empezar a dar solución dentro do Concello de Ames, xa con posta en marcha, con primeira pedra, que se soe dicir, desa hora, cantas vivendas, e tamén dentro de un proxecto multifuncional que vai máis alá da vivenda, falase dun centro deportivo, dun colexio... Para nós, eu sempre digo que Milladoiro é o núcleo máis grande do noso concello, 13.000 habitantes censados, reais. É un concello en sí mesmo. E máis habitantes que moitos deles non están censados, pero que viven ali. É certo que Milladoiro, nos últimos tempos, os últimos gobernos seguramente non tuvo ese investimento que merecía ter por este número de habitantes que ten e pola importancia que ten como tal, e nós este mandato é a gran aposta que facemos. A nosa gran aposta deste goberno é o Milladoiro. Por eso, agora mesmo, por exemplo, neste momento se están investindo máis de 4 millóns de euros na humanización do Milladoiro. Como todo o mundo sabe, obra que é tan cuestionada, vigilada e observada por todo o mundo, non? Pero a maiores deso, xa agora mesmo se está facendo un centro educativo que fai a Xunta de Galicia, coa colaboración do Concello, que puxo os terrenos a disposición e vai a acabar facendo tamén un investimento de máis de 1 millón de euros. Se están investindo 12 millóns de euros nese centro educativo. E a maiores deso, pois aprobamos neste último pleno a solicitude dun crédito para rematar o centro multifuncional, que houve un problema aí ca empresa e vímonos na obriga de ter que pedir este crédito que se vai a financiar posteriormente, esperamos, coa resolución xudicial que haxa, senón co remanente de tesorería, donde vai a ser unha das patas fundamentais do noso concello para facer formación. Xa temos 2 centros onde facemos formación e este será o terceiro, pero irá dedicado ademais a aquelas persoas con dificultade de acceso ao emprego, persoas maiores e persoas mozas, sobre todo. E a máis de ter un espacio dedicado en exclusiva para a mocidade, para que poda estar ali e facer cousas. Pero a maiores deso tamén temos o complexo deportivo, que tamén esperamos que durante este ano, a finais deste ano, podamos xa licitar a obra, e estamos falando dun investimento de cerca de 10 millóns de euros, que é un complexo deportivo, basicamente unha piscina de competición de 25 metros, outra piscina máis pequena e despois gimnasio moderno, adaptado aos tempos que hai. Neste ano a licitación? Sí, neste ano a licitación. Sí. Neste ano, sí, esperamos que este ano quede lista. E estamos falando dunha aposta moi importante para o Milladoiro, pero para nós a máis importante é a vivenda. Firmamos un convenio coa Xunta de Galicia,
donde lle cedemos 6 parcelas, donde unha delas xa está traballando a Xunta, xa licitou e xa rematou o plazo para o proxecto, xa están facendo ali catas, van a empezar a facer catas nese terreo, donde vai a ir este edificio, e en total, entre 6 parcelas, estamos falando de 220 vivendas públicas. Quero dicir con isto, para nós o Milladoiro é moi importante, e a aposta real, con fondos, con investimentos, está aí. E se vai a ver ao final deste mandato, se vai a ver esa aposta. Seguramente non estarán todas as obras rematadas, pero sí se empezará a ver ese Milladoiro de futuro, ese Milladoiro que sempre tuvo ese estigma ou ese San Benito de ser o Bronx, como decían algúns, ou ser un barrio da periferia de Santiago. Para nós o Milladoiro é a cabeceira do noso concello, e o demostramos con esa aposta que facemos, e ademais estamos diseñando, eu teño claro, e sempre o dixen cando se falaba da humanización e se criticaba por parte de algúns, sempre digo que estamos creando, hoxe en día, estamos creando o Milladoiro do futuro. O Milladoiro de dentro de 10 anos non vai a ter nada que ver co Milladoiro que coñecemos agora mesmo. Falaba desa lupa que moitos siguen poñendo nas obras de humanización, e algúns tildan algúns deses tramos de conexión con Santiago de Compostela onde están aflorando máis accidentes quizáis que tempos atrás, e que culpan precisamente a esas obras de humanización. Falo dos tramos del Araño e demais. Son moitos os comentarios de isto que sucede aquí é derivado desto outro. Ten algún tipo de relación? O entende así? A xente utiliza ese tramo para chegarse a Santiago e evitar ese tramo de obras do Milladoiro? Ese tramo para ir a Santiago non é que sempre se usou, non é que se use agora máis, sempre se usou. E eu dixen un día, é moi fácil poñerse na rotonda, onde te desvías da autovía, na rotonda de Pardiñas, poñerse así e ver de onde veñen os vehículos. É tremendamente fácil. Hai cantidad de vehículos que van por Laraño, que veñen, dunha parte veñen de Ames, da zona de Ortoño e Bugallido, e da outra parte veñen da autovía, da zona de Brión, e salen aí para despois entrar en Santiago. O problema, sempre hai que buscar un culpable. Os españois, os galegos, somos moito de buscar sempre culpables e responsables de algo, non? O que está claro é que seguramente esa vía non está adaptada para absorber o tráfico que vai por aí, pero non agora, sino de antes xa, Eu fun moi usuario desa vía, porque eu, cando traballaba en Santiago, no meu traballo, e salía do Ortoño, usaba esa vía porque me era moito máis fácil entrar. E seguramente esa vía non está preparada para absorber o tráfico que hai agora e o que había antes. E agora coincide que nun intervalo de 15 días houve, creo recordar, 5 accidentes, me parece que vin, non? Hai un problema, está claro que hai un problema. Podemos culpar ao Concello de Ames? Bueno, podemos culpar a quen queiramos. Sabemos que a realidade é que ese problema que hai de accidentes de tráfico non é culpa do Concello de Ames. É unha solución que ten que tomar, que lle corresponde neste caso, que é o Concello de Santiago. E que non pode mirar por outro lado, pero bueno, non vou entrar neso. Eu estou acostumbrado a levar todas as culpas, incluso leín que a culpa era miña. Bueno, a realidade é que hai accidentes e hai que poñerlle unha solución. E ese é un vial que non é que é un vial municipal, co cal toca a quen lle toca. Tamén, xa que falamos de estradas, neste caso a carretera de Negreira, a AC 544, que tamén está loitando por mellorala, por Sí, eso teño que dicir que ademais hai moi boa comunicación neste caso coa Conselleira de Infraestructuras, onde tuvemos unha reunión onde explicamos o problema que había, onde ademais lle actualizamos datos, porque eles tiñan datos de que non había, nos últimos 10 anos non houbera ningún falecemento aí. Eu lle dixen que sí, que ademais eu, por desgracia, tocoume estar en algúns como voluntario de protección civil que son e que era, e actualizamos os datos, a Policía Local lle actualizou os datos, houve nos últimos 10 anos 4 falecidos aí, a parte de innumerables accidentes con feridos graves, algúns deles, e hai moi boa disposición, e creo recordar, sí, para a semana que ven vamos a ter unha reunión ca AXI para ver o proxecto, presentarnos eles o proxecto de mellora de seguridade desa estrada, o cal é un paso importante porque é algo que levamos, varios anos traballando por el, e ademais non é algo que leve este goberno, ainda que sí levamos a iniciativa sempre conxuntamente cos veciños de Trasmonte,
pero tamén é algo que sale de toda a corporación porque aprobamos xa en varias ocasións pois declaracións institucionais e mocións para que se arranxe ese vial, se mellora a seguridade. Estamos na volta ao cole en Ames cunha cociña central que tamén visitaba e que xa está operativa ao 100%. Sí, funcionando ao 100%, xa desde a semana pasada atendendo aos casi 1.500 usuarios que temos e, bueno, con pequenos problemas de entrada, porque é algo novo, algo onde está todo o personal xunto, onde hai que arrancar unha infraestructura importante como esta, pero sí, sin ningún problema que afectase á comida dos nenos e das nenas. 1.500 comidas diarias. Sí, 1.500, todos os días. Todos os días. Comezou o período lectivo en Ames con algunha denuncia falta de profesorado, que estamos vendo que en distintos recunchos de Galicia hai pois diferentes denuncias do propio profesorado e das AMPAs e das direccións de varios centros. Nós temos, sí, a ver, cando comeza o curso sempre hai os típicos problemas dos horarios dos buses, que non chegan a tempo, que non... Iso é habitual hasta que se reorganiza todo ben. Nós temos un problema sobre todo no cole de Bentín, que xa ven do ano pasado. O cole de Bentín é un cole moi saturado, está ao lado do Milladoiro, que dá servicio a Milladoiro, máis de 600 rapaces e rapazas nese cole, que tamén o novo centro que se está facendo, que dicía antes, vai a vir dar solución a este centro que ao final van a acabar dividindos e van a acabar repartindo o alumnado, non? Pero agora mesmo hai un problema de espacios para poder atender a todos os rapaces e rapazas e darlle cabida non só nas aulas os collen ben, pero despois no resto de espacios que teñen que ter, biblioteca, tecnoloxía. E isto levou, por exemplo, a que nos collesen espacios municipais que tiñamos no propio centro que nos están afectando ao servicio de comedor. Iso estamos falando xa coa Xunta de Galicia para ver de resolvelo, pero tamén hai un problema despois de falta de profesores. O cole de Bentín, ademais, é un cole que o que absorbe durante o resto do ano está absorbendo alumnado sempre, pero sobre todo alumnado que ven de fora. Sí. Alumnado que ven de outros países, que se acaba integrando e acaban, a maioría deles, no Milladoiro. Por eso sempre se pide un reforzo de profesorado que poda atender as necesidades específicas deste alumnado. Dá tempo, quedan 3 minutos para as 11, penso que dá tempo a abordar outro tema. Teño por aquí, algo se falou en distintas conversas e quero ver pois en que punto avanzou. O tema das caravanas, de crear un espazo, entendo, para pernoctar en Bertamiráns, quero recordar que era. En Bertamiráns había un espacio, xa que estaba, cando se creou, era un espacio, bueno, que non tiña nin moito problema, porque as autocaravanas estiveran ali, pero agora é problemático que accedan, é un parking que está moi concorrido, porque está ao lado dun supermercado que funciona moito, e o que fixemos foi habilitar, que xa empezaron as obras, estamos habilitando un novo espacio, ao lado, ademais, do Campo da Festa, na zona do Pazo da Peregrina, e agora están as obras xa en marcha para que nuns meses podamos inaugurar. Sí, nuns meses vamos a poder inaugurar. Tamén aproveito para explicarlle a algunha xente, porque dicían, van poñer as autocaravanas ao lado do Campo da Festa, cando sea a festa, miñas pobres, o que van a ter que aguantar. A zona de autocaravanas de Milladoiro está ao lado do Campo da Festa tamén. E que facemos? Pois eses días que hai festa, queda pechada a zona de autocaravanas. Ademais avisa xa, porque ademais se usa despois para poñer pois estes chiringuitos das festas e tal, non? Xa que aqueles veciños de Ames que están preocupados polo sono dos autocaravanistas, que queden tranquilos que neses 5 días que duran as festas non van a estar aí as autocaravanas. Hai poucos días colgaba, penso que vin nas redes sociais de vostede, onde un extracto de cara á oposición dicindo claramente que a oposición non quería que prosperase o Concello de Ames. Entendo que por un xogo político, canto peor mellor, aquilo que dicían. Isto mantense así. Eu sigo mantendo porque o vexo día a día. Vexo que por parte da oposición, non de toda, pero dunha parte, cada día, cada cousa que levamos sempre é criticable, sempre votando en contra dela, sempre incluso intentando que non prospere, que non vai adiante, porque cometen ese error
da antigua política. A política hoxe en día afortunadamente cambiou, polo menos a nivel local, pero eles siguen vendo esa política antigua e facendo esa política antigua de canto menos cousas fagan este goberno, mellor nos vai a ir a nós despois nas oposicións e vamos a sacar mellor resultado. Chegando ao extremo que explicaba outro día, o Bloque Nacionalista Galego, agora que está moi a favor da vivenda, e saca boletíns defendendo a vivenda pública en Ames, pero cando nós puxemos as parcelas a disposición da Xunta de Galicia para facer vivenda pública en Ames, eles aí querían construir o complexo deportivo nesas vivendas, nesas parcelas. Algo que sabían que non era posible, ademais, non? Porque a calificación do suelo é totalmente distinto. Ese é un exemplo, ou exemplo do centro multifuncional. Un edificio que aprobamos todos, incluídos eles cando estaban no goberno, se aprobou entre todos, e outro día no pleno pois viñan a decir cousas como eso, que por que pedimos un crédito agora que hai solucións. Non, a solución que hai é pedir un crédito para poder rematalo e entrar dentro do prazo que nos manda Europa e non perder esos fondos. E despois o crédito, como se dicía, ou se resolverá cunha sentencia judicial se nos dan a razón a nós en contra da empresa que tiña a adxudicación, ou se non iremos ao remanente de tesorería, porque o remanente de tesorería hoxe en día non nos permite facer investimento, pero sí nos permite pagar débeda, por exemplo. Pero, bueno, canto peor, mellor. Pois quedamos en tempo. Blas García, nunha hora hai un minuto de silencio ás portas do Concello, entendo. Sí. Explico o motivo. Pois un motivo moi claro, o xenocidio que se está cometendo en Palestina é algo que non debemos de mirar por outro lado e por desgracia se está mirando desde todo o mundo, deixando que pase, deixando que morran milleiros e milleiros de persoas asesinadas por unha guerra ou que morren de fame porque non deixan entrar os alimentos para poder alimentarse. E, sobre todo, nenos. Eu creo que calquer persoa que ve esas imaxes dos nenos morrendo de fame ou mortos polos efectos das bombas, a todo o mundo se nos debe de encoller o corazón, non? Falamos moito nestes tempos de empatía, pero a empatía ás veces é unha palabra que queda moi bonita cando a dicimos, pero despois que non actuamos da mesma maneira. É curioso a polarización como pode chegar a temas tan extremos como un xenocidio, de non empregar esa palabra, de mirar hacia outro... É increíble. Voulle poñer un exemplo, e non vou dicir o Concello, que é un Concello desta comarca. Isto ben dado porque na FEGAN se acordou, nunha reunión que houbo coa Asociación de Pro-Palestinos, se acordou facer medidas de apoio ao povo palestino. E o que acordamos todos e todas na FEGAN foi facer esta concentración de minuto de silencio de apoio, porque era o que menos problemas xeraba, porque se tens que facer unha moción ou declaración institucional, xa uns queren usar xenocidio, outros non tal. Bueno, pois onte había unha convocatoria para esta concentración dun concello próximo a Santiago, desta comarca, donde a concentración a fai a favor do antisemitismo, por exemplo. O sea, cambia totalmente o sentido e non fala do povo palestino nesa concentración que fai, senón fala do antisemitismo. O cal demostra a polarización e como ás veces lle damos as voltas ás cousas. Pois sí. Pois neste caso en Ames, minuto de silencio polas víctimas palestinas. E porque para esta traxedia que está pasando. Total. Canto antes. Grazas, alcalde. Gracias a vos. Por vir. Gracias.